Señora alcaldesa, señoras concelleiras e concelleiros, boas noites a todas e a todos. Benvidos os que sodes daqui e os que vides de lonxe a este espacio incomparable que conforma o recinto festivo de Darbo, lugar de encontro universal e cita obrigada no Morrazo cada 6, 7, 8 e 9 de setembro. Cando o presidente da Comisión da Romaría me pediu a miña colaboración como pregoeiro, a reacción a bote pronto foi que non, pero deronme un prazo para pensalo, e cunha reflexión pausada deime conta que eran moitas as razóns para dicir que sí. A favor, xogou o feito de que Marisol e máis eu chegamos a Cangas hai 52 anos como uns migrantes máis que viñan traballar. A xente de Darbo, coa que nos relacionamos, recibiunos cos brazos abertos e tratounos como a uns veciños máis. Sentímonos sempre arroupados nos momentos bons e nos malos que tamén os houbo. Compartimos con eles durante 33 anos a formación dos seus fillos, que me pidan agora ser o pregoeiro da Romaría da parroquia é para min un xubileo de ouro. Ademais, como dicirlle a Constante, a quen coñecín cando desembarquei en San Roque no 1974 e fun titor dos seus fillos, que non estaba disposto a dedicarlle 15 minutos para ler o pregón cando el leva tantos anos invertindo centos de horas para que os demais disfrutemos e nos sintamos orgullosos da nosa romaría. Non me parecía de recibo. Vai, pois, por diante o meu agradecemento por pensar en min e o compromiso de asumilo coa mesma ilusión, entrega e cariño coa que traballa toda a comisión. Por outra parte, eu dicíalles aos meus alumnos que a falta máis grave de ortografía que se pode cometer non é poñer B en vez de V, é non saber poñer punto e aparte. E a min, a mellor mestra do mundo, que é a nai naturaleza, hai tempo que me ordenou poñelo. Pero como sei que con vos estou como na miña casa, espero que non pase nada, se algo pasa, seguirá sendo nada. Imos, pois, co papel. Isto dos pregoeiros é como as visitas, moi ben cando veñen, moi ben cando se van. É que o principio e o final estean o máis preto posible. Espero non darvos a paliza como nas clases. Dentro das funcións do pregoeiro está dar o saque de honra da romaría, pedir a participación e a colaboración da xente sen deixar de lembrarlle que deben ser generosos, que teñan en conta que os aranceis de Tran xa están en vigor e que xuntar as mans para rezar non está mal, pero abrilas para dar está mellor. Hai dous momentos na miña vida que lembro a miúdo porque provocaron en min un auténtico xoque. Un deles foi a primeira vez que viñen á romaría de Darbo. Eu vivía en Coiro e tiven que deixar o coche ao lado do colexio. Non había forma de aparcar. Era tal o xentío que había que era imposible moverse. Nunca tal cousa vira. Ali estaban xuntos pais, fillos, netos, bisnetos e tataranetos bailando. Iso era a romaría de Darbo hai 50 anos. Lugar de encontro da xente da contorna. Hoxe, a pesar dos cambios no estilo de vida, das exixencias administrativas e das dificultades económicas, é motivo de fachenda comprobar que segue coa mesma forza de sempre, mantendo viva a súa esencia e valor cultural adaptándose aos novos tempos co equilibrio entre tradición e innovación. E todo grazas a un equipo de persoas que teñen as ideas claras, saben o que hai que facer e poñen toda a súa forza e enerxía para que esta romaría siga tendo futuro. Deixan a súa vida a un lado e chovendo ou con 38 grados
recorren kilómetros pedindo colaboración. Grazas á súa estreita conexión coa comunidade, manteñen vivo o compromiso dos veciños coa súa festa, pois hai cangueses que collen as vacacións os días do Cristo e os días de Darbo, os días do Cristo para irse fora e os días de Darbo para vir á romería. Chegados aquí, é obrigado a facer mención de algunhas persoas que foron e siguen sendo unha referencia na longa historia desta romaría. Aos expresidentes Camilo, Cabral, Talito, José Fernández, Cholo, o Rabuxo, Constantino, o Doble, a Luís Entenza e Suso de Balea, que aos seus 88 anos se manteñen a pé do canón e son un exemplo do compromiso que un debe ter coa súa comunidade. A Luís Guiberáns, polo gran traballo que está a facer, refrescándonos cada ano a historia real de Darbo e mantendo viva a súa memoria, porque un pobo sen memoria é un pobo sen futuro. Mención á parte merece o actual presidente Constante, o negociador, home curtido en 1000 romarías que unha vez xubilado reenganchou con forza, aportando a súa gran experiencia e capacidade. Gracias á súa debilidade negociadora, conseguiu unha importante ampliación do recinto festivo. Pero, a pesar deso, quédase xusto este espazo, polo que, cun presidente que as sabe todas, debemos aproveitar este momento para poñer as cousas no seu sitio. Reivindiquemos os terrenos que foron nosos, que perteneceron á feglesía de Darbo, e que Vigo se apoderou deles no ano 1840 porque Cangas non soubo defendelos. Cambiemos os marcos, levemos o marco de Darbo á illa de Monteagudo e recuperemos as illas Cíes para Darbo antes de que as encha de bombillas Abel Caballero. É evidente que estas persoas que citei non estiveron soas, porque se trata dun traballo en equipo, polo que o noso agradecemento e felicitación debe ser extensivo a todos, para os que solicito un aplauso. Pero a romaría de Darbo é de todos nós, e de todos nós depende que siga xogando na Champions das grandes romerías galegas, como a da Franqueira, a da Barca, a da Lanzada, a de Amil e poucas máis. Son lugares con raíces históricas profundas, onde a importancia do lugar prevalece o da Santa. Non é a Virxe do Carme ou das Mercedes, é de Darbo. Así aparece reflexado en documentos antigos, entre eles un que di: el nombre puesto al navío corsario Nuestra Señora de Darbo, propiedad de don Lorenzo Llorente, matriculado en Vigo en 1800 y al servicio de la Marina Española, no es un nombre apropiado para un barco de guerra, pero alude perfectamente a la religiosidad del instante y al auge de la popularidad de una virgen canguesa que bajo su protección zarpaba rumbo a expediciones de castigo, como vedes, a virse rogando e co mazo dando. Ademais, a nosa romaría ten un certificado de garantía que non teñen as outras e que fai que Galicia estea en débeda con Darbo, pois gracias á nosa danza e contradanza, desaparecida durante anos e recuperada polos nosos devanceiros, podemos demostrar que temos unhas raíces propias que nos identifican como pobo. Así o confirman os petroglifos de hai miles de anos onde aparecen figuras danzando e os escritos do historiador grego Estrabón que viviu hai 2000 anos e recolleu a información que lle daban os mercaderes gregos que comercializaban nas nosas costas e que dicían: os galegos non desprezan a fartura e a ledicia dos banquetes festivos. No intre de beber o viño, executan danzas ao son de frautas e trompetas, consistindo en poñerse en rolda, choutar o ar e axoñar.
Debemos, pois, ser conscientes de que Darbo é depositario dun legado cultural orixinal, único, tan antigo como o home mesmo. Por iso, é obriga non só dos veciños, senón das administracións galegas, conservar este legado e facer que todo o mundo o poida coñecer, contemplar e disfrutar dele. Ata o século XV, Darbo era o centro neurálxico da zona, o seu castelo e os seus escravos aportando a riqueza que producían as súas terras e o seu monte. Pero a partir deste século, o mar colle importancia e unha parte de Darbo vaise convertir nun potente porto pesqueiro que provocou un aumento de poboación e a construción dunha nova iglesia da que pasará a depender a iglesia de Darbo ata principios do século XX. Darbo perdeu en favor de Cangas o seu poder político, económico e religioso, pero seguiu conservando a súa identidade da romaría coa súa danza e contradanza e marcando o ritmo. A Cangas, en todo canto sucede na vila, ten como referencia un antes e un despois de Darbo. Quero utilizar este pregón para manter vivos na memoria a aqueles que formaron parte desta comunidade, pero xa non están, porque mentras os lembremos, seguirán entre nós. Como olvidarme dos centos de exalumnos e non exalumnos, mozas e mozos de Darbo, que non poden escoitar o verdadeiro sermón, dirían eles, do seu mestre, porque a terra que os viu nacer, logo de preparalos ben, foi incapaz de satisfacer as súas expectativas profesionais e mantelos a carón dos seus, véndose obrigados a marchar a terras extrañas, escapando da precariedade laboral, porque para acadar o seu benestar material tiveron que renunciar ao seu benestar emocional e social, privándoos de toda conciliación familiar. Como non lembrarnos tamén daqueles que están embarcados e que algúns se ven obligados a traballar para patróns sin escrúpulos que antepoñen o valor dunhas cordas ás vidas humanas. Pois nestes momentos, se a faena llo permite, seguro que no seu pensamento está neste recinto, porque tratándose da romaría de Darbo, todos estamos no mesmo barco. Brindemos por eles para desexarlles bo vento, bo mar e feliz regreso á casa. E xa está ben, demos pois paso á festa, porque o pobo que sabe traballar sabe divertirse. O pobo que agarra a súa memoria é un pobo con raíces. E cantas máis raíces teña, máis garantía de futuro terá. Vide veciños a participar na festa de Darbo, pasar un bo día, comer, cantar e bailar. Os días de Darbo van empezar, disfrutade deles ata a saciedade. Viva a romaría de Darbo! Alá vai. Sabedes, isto non foi un pregón, isto foi unha clase magistral dun mestre, a pesar de que sigue a chuva e nos quere volver a fastidiar. Antes do chupinazo, quero lle decir unha cousa, meteunos nun bolío. Alcalde de Vigo, ollo Casillas Cíes, os de Darbo cando se plantexan algo, van a por elas. E vamos a decir ao alcalde de Vigo, terá a mellor Navidad do mundo, terá as mellores luces, pero nós decímolle, the light, the music, the best party of the world is... Ok, chupinazo!
¡Viva Darbo! Gracias, Beatriz.